Despois de varios anos celebrándose en Outes, a Mostra Internacional de Cinema Documental Mares da Fin do Mundo recala en Ribeira. Desenvolverase do 30 de outubro ao 3 de novembro, no novo Auditorio Municipal. Será unha mestura de cultura mariñeira e cinema, unha iniciativa na que o Concello leva traballando dende hai tempo, que pretende poñer en valor a relación tan especial que ten Ribeira co mar. Este festival supoñerá unha oportunidade única en Ribeira, unha xanela aberta a novas perspectivas e tamén un lugar de encontro para cineastas, pescadores, ambientalistas e expertos que queren coñecer a realidade dos océanos e dos mares. Eu estou convencido de que este evento enriquecerá a nosa visión do mundo e fortalecerá o papel de Ribeira como un referente a nivel marítimo, que xa o é, pero tamén a nivel cultural, cunha mostra de cine única en toda a Península Ibérica. A estrutura do festival será similar á de edicións anteriores, a par da competición oficial, na que este ano participarán 15 documentais chegados dende diferentes países, haberá as dúas seccións habituais. Proa, na que se programan filmes e cineastas na vanguarda do cinema da realidade, e Popa, dedicada á proxección de arquivos e filmes históricos. Teremos un total de 28 películas, as cuales están dirixidas por 12 directoras mulleres, hai 20 países representados, hai 13 linguas orixinais, son 5 longametraxes e 23 curtametraxes. Os profesionais que participan no equipo da mostra son 15 profesionais, hai 25 participantes, hai 15 convidados e de todo este volumen hai 22 mulleres e están 5 países que nos van a vir a visitar. A par das proxeccións desenvolveránse tamén outras actividades paralelas, con obradoiros, exposicións, saídas en barco tradicional pola ría ou charlas e mesas redondas. Todas estas actividades serán de balde e abertas ata completar a cabida.